E hoxe toca falar de as múltiples actividades que desenvolve a ONG Mestura. Hoxe imos falar en concreto dun programa que se chama PICS e que nos lo vai describir a responsable de itinerarios de emprego de Mestura. María Chas, que tal? Moi bons días, María. Hola, que tal, Fran, como estás? Antes que nada, gracias como sempre por atender a chamada, como facedes sempre en Mestura, sempre que chamamos, pois estades aí, igual que estades aí para un montón de xente. Para quen está este programa PICS? María, en que consiste o programa? É así como digo, PICS, como decías ti, Pamplona, Italia, e a X e a X de sempre de Galicia, non? Correcto. Mira, o PICS Empregate, bueno, pues xa imos de feito pola cuarta edición, xa non é a primeira vez que se fai que se leva a cabo este programa. O PICS é un programa que está financiado pola Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, con cargo a esa asignación do 0,7% do IRPF. Bueno, o programa ten como obxectivo principal, pois, bueno, potenciar un pouco, pois, a empregabilidade deses mozos e mozas migrantes que están en situación ou en risco de exclusión social, un pouco, pois, para poder facilitar a través de itinerarios personalizados a súa inclusión e desa maneira, pois, como aumentar as posibilidades que teñen para poder acceder ao mercado laboral. É dicir, que é unha especie de ferramenta, bueno, unha especie non, é unha ferramenta a hora de poder axudar a que non queden fora, non? Efectivamente, falamos dun grupo de mozos e mozas que vai dende os 16 ata os 30 anos, este un pouco o colectivo a quen vai dirixido este proxecto, e bueno, eso é un pouco que buscamos, pois, proporcionar ese acompañamento, ferramentas, estrategias, bueno, esas técnicas todas que son así como moi necesarias e que a veces, pois, descoñecen para procurar de forma activa un emprego e tamén para aproximalos, pois, a todo o que ten que ver co mercado laboral, que a veces non é o mesmo do que veñen acostumados ou bueno, pois porque é a primeira vez que tamén están accedendo a coñecer como vai toda esa engranaxe para poder ao final atopar un emprego. E cando considerades que esa persoa en concreto, xa non digo a nivel xeral, senón neste caso, non, pois ese perfil concreto co que traballa o programa, cando considerades que pode haber risco de exclusión? Cando lles falta algún tipo de formación ou algún tipo de bagaxe, ou cando, non sei, cales serían os criterios que vos utilizades para decidir que esa persoa mellor necesita deste servizo? Vale, pois a ver, en principio os criterios, a ver, non son tan rígidos como por decirlo así, pero bueno, sí que vai destinado, pois como che decía, a eses xoves migrantes que están en risco de exclusión e demais. Falamos de exclusión cando pois temos o mellor algún tipo de emprego precario, vale, pois falamos de postos de traballo que son inestables, que teñen condicións pois que non son as adecuadas, ben sexa porque pois o mellor non cubren as necesidades básicas que debería de cubrir un traballo, ou porque outras veces falamos pois de contratos temporais ou persoas pois que están a traballar evidentemente tamén incluso ata sin contrato, porque sabemos que eso pois está dando evidentemente. Despois tamén hai outras, bueno, digamos que características que teñen algunhas destas persoas que, bueno, que tamén varían pois en función de se a persoa ten ou non permiso de residencia de traballo, pois se están, pois como decíamos, en situación regular ou irregular, se son solicitantes de protección internacional, hai moita casuística. Logo inflúe tamén pois o tema do idioma, algo moi importante que falamos sempre, pois bueno, é un impedimento, unha dificultade unha persoa que non controle pois a lingua poder insertarse no mercado laboral porque, bueno, pois porque se non hai comunicación e non hai entendemento, pois dificilmente podemos atender o que nos están a pedir neste caso. Entón, é un pouquiño o perfil. E normalmente, María, sodes vos os que decides a persoa, ás veces a propia persoa vos refire que ten problemas en este sentido? Como funciona normalmente? E o mellor os teus compañeros e compañeras son os que van seleccionando, ben, esta persoa mellor lle fai falta. Como funciona? Como é o proceso habitual, non?
Vale, bueno, como xa algún saberedes, en Mestura un pouco a primeira porta de entrada, vamos a decir así, pois é unha primeira valoración e diagnose, vale? É saber que o que a persoa precisa. Nos agora mesmo non é que teñamos somente este proxecto, xa sabes que levamos moitos máis adiante, o que pasa que, bueno, un pouco dependendo, pois, do que te estaba comentando, pois, desas necesidades ou desas características que ten a persoa, tendo en conta tamén a idade e a situación pola que está a pasar nese momento, pois valoramos cal é quizáis pois o proxecto ou o programa que lle vai máis pois coa súa situación nese momento. Como che decía, a porta de entrada é un pouco pois a figura do traballador social, el vai facer unha primeira valoración de cal é a situación, e a partir de aí, bueno, pois a través pois do orientación laboral e do resto dos servicios, pois facemos aí o diseño dunha serie de actuacións que, bueno, un itinerario de emprego, o que se chama así, pois facilitando pois as ferramentas que a persoa precisa, pois facendo acompañamento social un pouco pois para detectar pois esas necesidades que poida ter a persoa, pois a nivel de habilidades sociais, pois necesidades formativas, é dicir, facemos como moito seguimento e moitas tutorías, vamos a chamalas así, un pouco para facer ese seguimento continuo e ir traballando sobre o que a persoa precisa. A partir de aí, bueno, pues vanse desarrollando accións de accións formativas, algunha capacitación, se fai tamén dentro do programa, e, bueno, unha vez que todo eso está un pouco establecido coordinadamente co usuario e demais, pois vamos traballando no que vai precisando. Ás veces é como moi difícil dun primeiro momento saber todo o que se vai a traballar coa persoa, porque o mellor ti faz unha valoración e pensas que vas ter que traballar 3 cousas, ao final son 5 as que traballas, pero bueno, é un pouco ese como o inicio, facer unha pequena valoración, que a persoa este de acordo con, bueno, coas actividades que llevamos a propoñer e que, por suposto, pois tamén poña da súa parte, como nos imos a poñer da nosa para facilitar esas ferramentas que vai a precisar para poder acceder finalmente ao mercado laboral, porque é o que estamos intentando. É importantísimo que unha persoa teña traballo para que ese proceso de inclusión chegue a ser finalmente unha realidade. Cando falamos de que esas persoas, este perfil, non, de usuarios están en risco de exclusión, lóxicamente non é tan fácil entón o proceso, porque entendo que necesitarán, como decías, non, porque é unha labor un poquinho interdisciplinar de distintos departamentos dos que traballades en Mestura. Supoño que cando unha persoa ten carencias ten unhas cuantas, non nada máis un matiz que pulir. Normalmente é un traballo de varias accións á vez, non? Efectivamente, a ver, sempre pensamos que o traballo arranxa todo, e, bueno, en certa maneira sí podemos decir que axuda moito nese proceso, pero, bueno, tamén afrontamos outras moitas dificultades que se está vendo a nivel social e que non somente é o caso de non ter traballo, falamos de vivenda, falamos de recursos, é dicir, moitas veces si temos un traballo, pero que non atopamos unha vivienda digna, temos a vivienda, pero que non temos as condicións para poder facer, é dicir, é un pouco un traballo en xeral, aínda que o obxectivo final, digamos así, sexa eso, facilitar, pensamos sempre na parte laboral como unha das primeiras opcións, vamos a dicir así, que é o que vai a facilitar que ese proceso poida arrincar, non é como, teño un teito, pero vale, ese teito hai que mantelo, teño traballo, pero é un pouco aí complicado, por eso, como ti moi ben dis, é algo interdisciplinar, non é que somente nos vayamos a centrar nunha cousa, hai que acompañar a persoa, como se dicía antes, porque non somente esas veces o problema é só de traballo, hai que tocar moitos paus por aí. En este momento tendes, non sei, unha cifra aproximada, imagino que é un programa que se utiliza moito polos usuarios, non? No que se beneficia moita xente. Sí, bueno, como se dicía ao principio, estamos na 4ª edición. Eso significa que, bueno, o programa está a funcionar. É un programa que se leva a cabo durante todo o ano, sempre comeza, bueno, pois vai desde xaneiro, desde principios de ano hasta finais de ano. Entendemos que, bueno, moitas veces o proceso ese tempo, digamos, que como que chega, e outras veces pois hai que seguir traballando coa persoa. Isto non é algo que vamos a deixar a persoa, como xa termina o ano e xa acaba o programa, vamos a deixar a persoa aí sin... No, é dicir, ainda que o programa teña
unha localización temporal, pois, bueno, a persoa pode seguir traballando con nós, seguiremos facendo cousas, pero, bueno, ao longo do ano podense facer moitas actividades. Que pasa? Que non é o mesmo unha persoa que se incorpora ao programa pois no mes de febreiro ou xaneiro que unha que se incorpora no mes de setembro. Entón, bueno, hai que ver cal é a situación dese momento e intentar, bueno, pois, empezar a traballar con ela canto antes para poder orientala da mellor maneira. Antes falabas dese perfil de idade, non? Creo que, se non lembro mal, falaches dende os 16 ata os 30, 30 e pico anos, non? Creo que digo correcto, non? Sí. Home, o mellor no tope máis alto dese abano de idades, o mellor xa a persoa pois xa é plenamente consciente de que necesita, porque antes falabas tamén da colaboración, de poñer da súa parte da persoa usuaria, non? O mellor en idades máis novas é máis fácil para eles que non sexan capaces, que non se dean conta de que a súa situación é mala, que necesitan dar un paso adiante, ás veces un paso ao lado para logo seguir adiante. Ao mellor tamén é un labor de poquinho de psicología, de saber facerlles ver as cousas, non? Tamén un pouquiño o vosso traballo tamén incluirá eso, non? Sobre todo coa xente máis nova, imagino. Efectivamente, sí, a ver, canto a idade, canto máis avanzada vai, evidentemente, pois xa a propia persoa é consciente do que vai a precisar, pero date conta que estamos a falar, partimos de idades comprendidas entre os 16 aos 30, é dicir, é un grupo de idade bastante amplo, pero claro, con 16 anos moitas veces os rapaces nin siquiera saben o que queren facer, e máis cando vimos, pois, o mellor doutro sistema educativo diferente, que encima logo temos que tamén ter en conta que moitas veces temos dificultades, bueno, pasan neste programa e pasan outros moitos. Cando eu quero continuar os meus estudios, pero non estudio en España, teño que homologar un título, non consigo a documentación, non podo homologar o título, daquela non podo continuar cos meus estudios. É dicir, hai moitas cousas, hai moita información que eles, por un lado, non contan ou non saben como afrontar pois, todos eses problemas que se van plantexando, e por outro lado, bueno, pois, a nosa man evidentemente está pois, ir orientando, pois mira, isto faise desta maneira, e sobre todo dar as opcións que teñen disponibles para que finalmente sexan eles os que queiran, o que elixan o que queiran. Claro, nós tampouco vamos a impoñer evidentemente o que teñen que facer, pero polo menos sí que teñan as ferramentas e que poidan ver pois, as posibilidades reales que hai pois, para acceder ao mercado laboral, pois, xunto co todas as dificultades que ten tamén, que tampouco é que sea facilísimo, vamos. Bueno, estamos a falar dese programa Pix Emprégate que, como quen di, nesta edición acaba de comenzar, neste comezo de ano. Efectivamente. Sí. Bueno, normalmente vamos a falar un pouco xa máis a nivel xeral, algo que tamén sirve para este programa, un pouco para traballar con mestura, para que a xente que o mellor necesita dos servicios e que non o ten claro, o mellor que vos entrevistou con vos algunha vez, pero sobre todo aqueles que non, que teñen que facer, cal é a vía máis axitada? Vale, nos na entidade atendemos sempre con cita previa, vale? Xa fai tempo que estamos facendo desta maneira porque, bueno, pois unha das formas de garantir pois que a persoa cando chega vai poder ser atendida e dentro pois da entidade pois polos servicios que vai a precisar. Nos preferimos que o primeiro contacto sexa a través dunha chamada telefónica que chamen a entidade, hai unhas persoas que se van a encargar de recoller a súa demanda e as súas preguntas e demais, e eles, bueno, pues van a facilitar unha primeira cita, un primeiro contacto co traballador social que, bueno, pois despois el intentará ir derivando e intentará facilitar toda a información pois relativa a, bueno, os recursos que hai disponibles na contorna, dentro da entidade, un pouco dar unha primeira información e despois xa que cada técnico pois vai traballando coa persoa sobre o que vai necesitando. Aí xa despois é cando se decide, o sea, unha persona non entra pola porta, ti vas a ser tal, ti vas a ser... Non, hai que facer primeiro unha valoración, ver cal é a situación da persoa e logo, bueno, pois tomar xunto coa persoa a decisión de cal é pois o programa que mellor se adapta ás súas necesidades e co que máis tamén se lle pode axudar neste caso. Simplemente coa chamada telefónica. Hai 2 números de teléfono, non sei se queres que os recorde por si... Sí, por favor, é interesante para a xente que nos escoite o mellor que poda tomar nota mesmo e ao mellor pois a vos pega unha chamada para concertar cita. Perfecto.
Perfecto. Vale, pois temos dos teléfonos, un é o 981 66 18 40 e o outro que é un teléfono móvil 604 002 519. Permíteme decir, Fran, bueno, sempre hai moita xente que, bueno, fai chamadas a través de WhatsApp, etcétera, etcétera. Nos preferimos que sexan chamadas directas aos números de teléfono. Vale, despois a vía de comunicación, bueno, establecerémola en conxunto con eles, pero, bueno, primeiramente nos necesitamos ter unha serie de datos e de información para poder xestionar de forma correcta esa primeira cita, ese primeiro contacto coa entidade, e por eso preferimos que sexa a través dos números de teléfono. Sabes que tamén temos, bueno, pues redes sociais, Instagram, Facebook, a página web, os correos electrónicos e demais, que tamén é unha forma de contacto, pero sempre se vai a tentar que a persoa chame por teléfono para poder ter esa primeira toma de contacto e así dirixilo onde corresponda. Bueno, este non é o único programa co que traballa Mestura, pois cada 15 días aproximadamente, que cando falamos con eles e interveñen aquí na radio, pois falamos de algún dos programas dos moitísimos que nos que está a traballar en Mestura. Este é un máis deles, igualmente importante, é unha laboura que fai Mestura, que axuda, neste caso, pois a xente moza, inmigrantes que poden estar en risco de exclusión, unha barreira que superar, que unha vez superada, pois se fan máis cousas, máis fáciles as cousas, pero ata que se supera, pois ás veces o obstáculo pode ser moi alto. Trátase deso, ¿no? De dar o primeiro pasiño, de axudar a dar o primeiro pasiño, non, María? Efectivamente, nos despois aí pois traballaremos con eles, explicaremos, bueno, pois algo tan que ás veces a xente cree como tan interiorizado, pois que facer, non sei, un currículum, acudir a unha entrevista de traballo. Hai xente que xa está como moi metida nese rol, pero hai persoas que non tiveron a oportunidade pois de poñerse a buscar emprego aquí, bueno, pois de forma activa, pois preparar unha entrevista de traballo, ben sexa porque non acudiron nunca ou porque non tuveron ningunha toma de contacto con ese mercado laboral. É dicir, hai moitas cousas que se poden traballar e xunto con todo isto, evidentemente, pois a parte formativa. Non sei se comentei antes, bueno, dentro deste proxecto hai unhas formacións encamiñadas para, bueno, un pouco unha capacitación en competencias digitais e tamén a certificación en manipulador de alimentos. Bueno, parecenos interesante esas dúas vías, por decir así, porque, bueno, son tamén das máis demandadas, a parte do manipulador, pois é un pouco pois para adquirir esos coñecementos e demais aplicadas na parte de hostalería, de higiene, sanidade incluso, e a parte informática, bueno, pois que sempre está aí, cada vez somos máis digitais, máis tecnolóxicos, máis electrónicos ou máis digitais, evidentemente. É preciso para calquer cousa que queramos facer. Daquela, bueno, é interesante tamén que haxe esa información e esa posibilidade, bueno, pois de tela neste caso. Ahora, ao fío do que me dices, xa remato, pero un pouco a veces, ao mellor, igual que dicíamos que ás veces, pois, sobre todo os máis novos, ao mellor non teñen claro que necesitan, pero haberá, decías ti, conforme pasan os anos, sí, a veces os demandan eles ou os din, non sei se a mí me faría falla isto ou aquelo. Ás veces sí que o teñen claro, non? Sí, claro, hai xente que ven cunha idea moi clara do que quere facer e vai a por esa idea e eu quero facer, non sei, un curso de marketing e publicidade, perfecto, pois traballamos sobre eso, axudámoslo, damos información e demais. En cambio, hai outra xente pois que ben sexa porque non tivo, bueno, pois a información ou traballou noutro sector totalmente diferente e pretende un pouco ás veces seguir incluso con esas, bueno, con eses traballos que veñan desenrolando noutros lugares, pero bueno, sí que hai xente que ven coas ideas moi claras sobre o que quere facer e van a por elas e outros, bueno, pues que necesitan ese pequeno empurrón para bueno, pues para decirles, mira, isto é o que hai, aquí vai por aquí, isto vai por ali e logo un pouco axudalo para que poda a decisión que logo lles favoreza a nivel laboral, evidentemente. María, para pechar a entrevista, a mí me gustaría que deixaras unha mensaxe, quizás
achegarse, non, a entidades, e notamos que temos esas carencias, e que, digamos que dar o primeiro paso logo, polo menos, penso que unha garantía para sair da situación na que estamos, e logo dar un paso adiante, porque entendo que o nivel despois de inserción laboral posterior é alto, non, con este tipo de programas. Efectivamente. A ver, se non facemos nada, non podemos esperar que vai a pasar algo bo. É dicir, se a persoa non traballa por ter un traballo e por ter unha serie de coñecementos e formarse e demais cousas, nadie o vai ir a buscar a casa, nin vai a quedar, nin se vai a formar por ciencia infusa. Isto non existe. Entón, bueno, eu invito a toda a xente que nos este escoitando e que quira ter información, aquí nos non obligamos a nada, simplemente o que facilitamos é un recurso e unhas ferramentas para que a xente, si cree que está en disposición de poder utilizalas e cree que lle poden vir ben, nos estamos encantadísimas de prestalas e enseñalas e que, bueno, que ao final a xente valore por si mesma, bueno, pues se lle sirven ou non lle sirven. Nos estamos segurísimas de que isto funciona de maneira positiva e bueno, pues eso, animamos a xente que nos chame, que concerte unha cita, que veña a pedir información e que, bueno, como decíamos antes, non somente traballamos un programa, é dicir, hai máis cousas. Ti dasnos o espacio para poder explicar todo o que traballamos dende Mestura, o cal tamén hai que agradecer, e, por suposto, bueno, que non quero ser pesada con isto, pero, bueno, tamén as persoas, os financiadores, ao final, que sin eles, pois tampouco teríamos a posibilidade de facer todo este traballo que estamos a realizar. E que son importantísimos para que o programa sexa unha realidade. María Chas, responsable de itinerarios de emprego de Mestura, moitísimas gracias, moito éxito. Sabemos que non fai falla que o desexemos, porque está a telo e sigue funcionando moi ben, pois que siga así. Gracias. Moitas gracias a ti, Fran, por darnos a voz neste caso. Moitísimas gracias. Un saúdo. Un saúdo.